Cifras, Rocío, a incidencia de lesións medulares en Galicia está por riba da media española e igual á de países como Francia e Portugal. Aproximadamente é de 22 casos por cada millón de habitantes cada ano, cando a nivel nacional a media está entre os 12 e os 20 casos. O ano pasado, en 2024, atendéronse máis de 150 novos pacientes con algún deste tipo de lesións. Preocupan os accidentes de tráfico, as caídas no rural e especialmente nesta época do ano na que estamos, as lesións por chapuzadas e deportes acuáticos. Cada ano hai entre 2 3 casos na comunidade de lesións medulares por este motivo, especialmente entre a xente nova. O verán pasado déronse dous casos no mesmo mes, en xuño, por zambullidas. Hoxe queremos afondar na historia de Juan Carlos. Aínda arrastra secuelas tras unha caída accidental na piscina hai 5 anos, da forma que menos esperaba, porque Alba, ti estás con el, estaba xogando a pelota na auga cos seus fillos, non? Pois sí, Bernardo, era unha tarde tranquila de verán cando nun segundo, Juan Carlos, ti estabas na piscina cos teus fillos, mudou a túa vida para sempre. Estábamos, foi un día 25 de xullo, estaba xogando con meus fillos a pelota, volteretas, tal, e unha mala decisión de tirarme de cabeza, non me deu tempo a apoiar as mans. Eu notei o golpe na cabeza, foi moi leve, pero sí que notei o golpe, puxen as mans e xa me fun hacia o borde da piscina e notei como un escalofrío desde o cuello hacia baixo. Aí xa dixeches, algo pasou. Daste conta, non eres médico ni nada, pero daste conta de que vas quedar parapléxico, vamos. Eu personalmente me din conta. E que se che pasou pola cabeza, aparte de dicir, bueno, algo malo acábame de pasar, que se che pasou na cabeza nese momento? Nese intre xa pensas de todo, aviso aos nenos de que me pasou isto, de feito lles dixen, vos fastidiei a vida, lle dixen así porque dixen vou quedar parapléxico nese intre. O sea, ti xa ibas co peor posto na cabeza. Dende aquel día, como está indo o proceso de recuperación? Porque xa non lo dicías ti, a túa vida cambiou por completo. É moi duro, tardas en asimilar o que che pasa. Bueno, me quedei en blanco aí. Nada, non te preocupes, tardas en asimilalo, claro, porque hai moi o dicía eu, non? Cambiaba toda a vida, e tes que empezar xa, pois eso, xa che ves en cadeira de rodas, rehabilitación, é un proceso moi largo e para toda a vida. É moi duro, moi duro. Tes que ter axuda dos teus familiares, a muller, os meus fillos. Neste caso tamén Aspaín, esta asociación que ten unha axuda integral, psíquica, fisiológica, físicamente, todo. Pero é moi duro, costa moito acostumarse a isto. Juan Carlos, poderías mandar unha mensaxe a todos os espectadores do Termómetro precisamente deso que me acabas de dicir, que nun segundo ninguén está exento de que lle cambie a vida así. Xusto, pásame a mí en un sitio que tiña super controlado, para cando máis nun río que non hai visibilidade ou no mar que hai oleaxes, moven rocas ou o que sea. Eu sempre digo recoñecer o entorno e se non tirarte de pé. Como di aquí o lema desta asociación, con cabeza sí, de cabeza non. Pois moitas gracias, Juan Carlos, aí queda esa mensaxe, compañeiros. Pois unha mensaxe moi clara, unha aperta moi forte para Juan Carlos. Temos xa do outro lado a Antonio Rodríguez Sotillo, el é xefe da Unidade de Lesionados Medulares do Chuac. Que tal, doctor? Moi bos días. Que importante escoitar, visibilizar, non sei que opina vostede, testemuñas como a de Juan Carlos, non? Bueno, esto es absolutamente clave. La mejor lesión medular es la que no se produce y la mejor lesión medular por zambullida es la que no se produce. Entonces, las estrategias de prevención son claves. Este programa, que veo que está magníficamente hecho, pues esto es clave. Es decir, habrá personas que estarán viendo esto, que no se van a tirar de cabeza al agua y estamos haciendo prevención de la lesión medular. La importancia de la lesión medular por zambullida, que es poco frecuente, solo 2 casos al año. El problema es que son las graves consecuencias que produce y que es muy fácil de prever. Con que pienses que te puedes quedar tetrapléjico por tirarte de cabeza al agua, ya has hecho la prevención. Está claro que los medios de comunicación, ustedes los periodistas, hacen mucho en este punto todos los veranos y yo lo agradezco. Porque estas lesións sempre son imprudencias, doctor. Pues mire usted, esto, un accidente, cualquier accidente es un instante y una sumación de varias cosas. Pues Juan Carlos jugaba con sus hijos y, bueno, pues con la alegría de los niños, pues hacen una pequeña imprudencia que es unas décimas de segundo. Bueno, la mayoría de las veces son gente más joven que Juan Carlos, son muchachos más jóvenes que con otros amigos, pues están jugando en la playa, tirándose desde unas rocas, hasta que esto ocurra, como muy bien ha dicho él. Bueno, la lema de la Cruz Roja Americana es la primera vez, primero de pie. Comprobar que hay 3 metros de profundidad, 2,5 metros, 3 metros de profundidad, y que después que seas un experto tirándote de cabeza, porque la mano debe de proteger bien la cabeza, porque el golpe contra el mar ya puede producir una lesión en la médula espinal. Estábamos escoitando a Juan Carlos, esas secuelas, no, que el di padecer. Entendo que as consecuencias dunha lesión deste tipo son graves, non? Mire usted, una silla de ruedas es una consecuencia muy grave. Es decir, es la falta de movilidad, es la vejiga, es el intestino, es tu vida te cambia totalmente. Es decir, estos pacientes que vemos ahora mismo en pantalla, pues son individuos que hasta que volver a, hasta normalizar su vida son como mínimo 2 años. El afrontamiento de una lesión medular son 2 años después de ser algo de alta de la lesión. Y claro, nunca, aunque los pacientes estén bien rehabilitados, aunque estén bien integrados, pues nunca es lo mismo que antes. Evidentemente aquí vemos un paciente en un Lokomat, en rehabilitación robótica. Claro, no, hoy en día hay técnicas de rehabilitación que permiten sacar más partido a las lesiones medulares incompletas, pero con muchísima frecuencia la lesión medular que se produce en una lesión medular por zambullida acostumbra a ser completa, son lesiones medulares con una fractura que tiene su nombre propio, fractura en lágrimas, una fractura muy inestable por flexión-compresión, y las consecuencias es una tetraplejía, que puede ser C4 y afectar a la respiración, o C5, C6, C7, C8, cuanto más bajo sea, mejor que mejor, o muy baja como la de Juan Carlos. Adiós, gracias. Pois moitísimas grazas, doctor, por recordarnos algo, pois sí, tan elemental, pero que ás veces se nos esquece e acabamos pois tendo que contar casos terribles como de Juan Carlos. Unha aperta forte, doctor, e grazas por atender a chamada ao termómetro. Muchísimas gracias a ustedes por hacer esta campaña de prevención. Muchas gracias. Grazas a vostedes, 1:16. A ver, é que eu dicía ao principio que son, Inma, estas historias duras, non? Que aún di, bueno, quero falar, chega a época do verán, apetéceme máis escoitar historias felices, pero que hai que contalo, porque son unhas décimas de segundo que che poden cambiar a vida, eh? Super importante, porque unha cousa son os datos, non? Fríos, e outra cousa é coñecer as historias que hai detrás deses datos, non? Creo que todos temos como unha falsa sensación de que estas cousas non lle van pasar a un, non? Quen non se tirou algunha vez nunha piscina de cabeza, ou bueno, temos todos na cabeza, por exemplo, o caso de Ramón San Pedro, non? Desde a playa das Furnas que tivo ese accidente quedando tetrapléxico. Creo que é super fundamental que a xente se conciencie disto, non? E do que dixo Juan Carlos. Hai que tirarse con cabeza sí, coa cabeza de cabeza sí, non. De cabeza non. Super importante, o sea, primeiro hai que coñecer o medio onde estamos tirándonos, primeiro hai que saber a profundidade que hai e despois facer esas cousas. E sobre todo, como dicía Antonión, a xente máis nova que desde as praias creen que eles poden facer piruetas e demais, pero que un golpe, sí, simplemente e que un golpe contra o mar, como pode ser pai ou fatal. como avoa, Gloria, pode ser instintivo, é dicir, está o rapaz xogando na piscina, ti tíraste, pero, dicir, nunca de cabeza, por favor. Nunca. Non vexo a necesidade de tirarse de cabeza, é que non a vexo. Non a vexo, sobre todo cando estamos vendo isto que estamos vendo. E, bueno, lle agradézcolle ao xefe de servicio do CHUAC que lle agradeza, valga a redundancia, o servicio que fan os medios de comunicación. Parece ser que servimos tamén para algo, non? Non só lle molestamos á xente cando estamos cos micros por aí. Ala vai o recado. Bueno, pero eso estamos, non? Para visibilizar máis Sí, pero parece ser que tamén formamos parte e tamén axudamos. Pero o Nalgo tan importante como isto. Porque seguramente, ou alo menos durante 3 ou 4 días, alguén lle vai a quedar na cabeza o que acaba de ver. Efectivamente, polo menos, Manel, que se nos meta o medo no corpo, non? Porque Efectivamente. eu penso que tras escoitar esa testemuña de Juan Carlos, non sei vostedes na casa, pero aquí estábamos todos co estómago encollido, A historia de Juan Carlos era... Pero creo que xa se mellorou moito, porque antes vías, aínda eso comentáramos este fin de semana na casa, que antes nas piscinas municipales, onde había piscinas, sempre había trampolines, e ahora suprimiron en todos lados. Xa fai tempo que non ves un trampolín nunha piscina. No, é que para Eso axudaba tirarse de moito. cabeza fai falta moita técnica, sinceramente. Hai que saber O sea, Sí, é que Pero, saber mira, tirarse de cabeza. A ver, son en nas praias galegas, vou ser un tanto negativa, nas praias galegas hai centos de lugares naturais. Donde os rapaces se tiran de cabeza. Sí. E ti decías, Gloria, non vexo o sentido de tirarse de cabeza. Claro, para min non, para ti tampouco, pero para un rapaz de 10 anos sí que ten sentido. Pois oxalá ese rapaz que agora está na casa de vacacións, Carla, eses pais dos nenos de 10 anos, estivera vendo esta testemuña para non ter esa tentación, porque estou de acordo contigo de que síguese vendo moito nas praias galegas, e como dicía aquí o xefe do servizo aí do Chuac, é que estas cousas pasan e cada verán atenden a moitas persoas. Bueno, continuamos, 1:19. Abrimos páxina de saúde falando.